Ya. Como empezaste isto de a cantar hip hop? Bueno, eu empecé con 12 anos empecé a bailar, pero bueno, como era moi malo, acabei con 14, 15, empezando o primeiro grupo cos meus amigos aí, éramos 4 rapaces, con moitas boas intencións daquelas, e moita idea de facer as cousas, e nada, así que eu creo como calquer rapaz, no? Indagando un pouco na música, e probando cousas novas e tal, e acabei, pois iso, grabando as miñas demos e grabando o que gravo hoxe en día. E que pensou a tua familia sobre o tema? Sobre o tema, a verdade eu penso que non lles importaba moito que fixese, non o que fixese en general, non? Pero a nivel musical non entendían porque lógicamente o meu pai ten 60 anos agora, eu teño 29, é unha diferencia non cultural moi grande nese sentido, non? E como eu tampouco entendía a música de Juan Pardo, non? Ou Julio Iglesias, cousas desas. Ao mellor agora con outra idade xa entendo máis, pero tampouco lles importaba moito, era unha cousa de rapaces, e ao final cambiou de ser unha cousa de rapaces, ser unha cousa de adultos, eu fago con 29 anos, está, igual de serio. Sí, gustaríate ter a mesma fama que ten de la hoja agora así por España ou... Claro, sí, tampouco vexo, como che digo, eu alégrome de que eles teñen esa fama, pero que eles son amigos meus de que eu empecé facendo isto, entonces é como non teño ninguna envidia de la hoja, non, ou a calquera, por exemplo, Coque, eu sempre fixen a música con Coque, el saca os seus discos, eu alégrome moito de que el saque, que teña a fama que se merece, porque son amigos meus de toda a vida, pero lógicamente sí, de la hoja está aí nun puesto moi grande, co hip hop galego, é impresionante. E onde sacas a tua inspiración para escribir o que escribes? É moi tópico o que vou dicir, pero é o día a día, eu tampouco penso non moitas cancións, pásanme cousas e as escribo, ou se non teño nada que contar, pois fago cancións como o último disco con Shop, que son mesturas, non, de frases, todo vacilando moito, e máis o trip rapeiro de toda a vida que unha canción en concreto, o sea, se teño algo en concreto que contar o conto, e se non, libremente escribo o que saia, xa está. E algún consello para os rapaces que están intentando sacar algunha mixtape e están facendo rap agora? Sí, persistencia, porque é todo así, ti podes empezar a facer algo, se te cansas, o ano que ven estás facendo outra cousa, pero se te de verdade queres facer pois hip hop, non, hip hop, que queres facer rap, ou queres bailar break, ou queres facer grafitis, ou queres ser enxeñeiro ou bombeiro, se botas horas e ganas, ese é o teu sono, sigue o teu sono porque ese é o que vas conseguir. Bueno, pois moitas gracias por esta entrevista.